Este centro acollerá os sistemas de monitorización e xestión da ciberseguridade na comunidade, en coordinación co Centro Criptolóxico Nacional e co Instituto Nacional de Ciberseguridade. Ademais de coordinar unha boa parte da actividade da formación e adestramento, polo que contará con espazos adaptados para que se poidan impartir todo tipo de cursos e prácticas. Se trata dun centro de excelencia en ciberseguridade que suporá unha posta en escena para garantir ese reforzo necesario, toda vez que é claro que as novas tecnoloxías cada vez requiren dunha maior tarefa de protección, non só na administración pública, senón tamén nas empresas e incluso tamén nos cidadáns, que albergará un centro de traballo cómodo, funcional. A Estratexia Galicia Digital 2030 aposta por crear e desenvolver unhas tecnoloxías adaptadas ás necesidades, ao territorio, á sociedade e á economía. Con este obxectivo, o conselleiro de Facenda e Administración Pública fixo fincapé na importancia dunha distribución de responsabilidades que aproveite as potencialidades de cada territorio. A ciberseguridade e a inteligencia artificial son dous polos estratégicos da Estrategia Digital de Galicia 2030 e, por tanto, Ourense vai ser a aportación principal unha das aportacións principais a este proceso. Galicia afronta a transformación digital cunha visión estratégica e esta visión foi a que nos levou a configurar un territorio conectado e ao desenvolvemento dos servicios públicos digitais sen deixar a ninguén atrás. Hoxe Galicia é unha rexión desenvolvida no ámbito digital e así o recoñecen os informes que elabora a Unión Europea. En esa visión estratégica ten unha importancia esencial á cohesión do territorio. Estas obras supoñen unha inversión de 6 millóns de euros e teñen un prazo de execución de 20 meses, co cal esperan que estean rematadas no primeiro trimestre de 2026. Eu, como alcaldesa, non podo estar máis orgullosa e con maior satisfacción da aposta da Xunta de Galicia pola nosa provincia, neste caso polo Concello de San Cibrao das Viñas, por ubicar aquí nunha provincia de interior, a provincia de Ourense, un centro de tal importancia como é o Centro de Ciberseguridade de Galicia.